Neste exercicio imos aprender a unir circunferencias por dous métodos diferentes ao anterior das tanxentes comuns. O primeiro deles vai ser empregando unha liña auxiliar que vai ir desde o centro dunha circunferencia, neste caso desta circunferencia menor aquí á dereita, hasta a circunferencia maior, e despois redondeando esta unión. Imos ver exactamente o que é. Doulle o menú liñas e vou seleccionar esta opción, tanxente a un círculo desde un punto. Apreto, doulle aquí a forzar a grade, selecciono o centro desta circunferencia e que sexa esta liña tanxente a esta outra, e repito para aquí. Moi ben. Agora vou redondear esta unión de aquí. Para iso volvo para atrás, doulle menú edición e selecciono esta opción, redondear. Esta opción o que fai é dibuixarnos unha circunferencia entre dúas entidades que eu seleccione con este radio que pon aquí. Comprobámoslo. Selecciono a primeira entidade, que xa me pon aquí abaixo, e agora vemos como nos uniría coa segunda entidade se o que lle digo é que sexa esta liña auxiliar. Se quixera facer unha unión menos suavizada, por exemplo, lle poño o radio incluso máis pequeno, 10 de radio, e me uniría empregando unha circunferencia moito máis pequena, dun radio menor. Neste caso, prefiro o valor de antes, 60. E fago esa unión, vemos como xa me recorta a segunda entidade, a liña tanxente, por onde se unen. E agora vou ensinar o segundo método, que é prácticamente igual que o anterior, pero sin facer a liña tanxente antes. Simplemente selecciono redondear, especifico a primeira entidade e vemos como xa me uniría con esta outra circunferencia. Neste caso, se puxera un radio pequeno, vedes como me faría xa casi cunha circunferencia tan pequena que casi non chegaría a unilas. Ben, voume quedar con un valor intermedio, por exemplo, pois non sei, 30. Hai que volver a darlle opción a que redibuxe. Aí vai, unha, selecciono esta entidade, outra. Agora xa as teño unidas, observad a diferencia, aquí tenemos un cachiño de recta e nesta directamente a curva. Simplemente os pasos anteriores de partir estas circunferencias en trozos para poder eliminar o que non queríamos. Perdón, cortar, digo partir, selecciono, vou seleccionar punto de intersección por aquí e outra vez o mesmo. Circunferencia, punto de intersección, circunferencia, punto de intersección, o de abaixo. Se agora volvese a seleccionar no mesmo sitio, como xa está partida, non deixaría seleccionar nin cortar ben por estas partes de aquí. Entonces, a que teño que seleccionar é deste lado, corto por aquí, e agora esta por aquí e esta por aquí. Escapo, vai para atrás, selecciono os trozos que non vou querer que se me vexan, suprimir e peza feita. Agora ti debes de abrir o ficheiro correspondente ao exercicio. Eu teño aquí en exercicios QCAD, abrir o exercicio 5/1 e reconstruir a partir destas figuras esta imaxen que vos damos. Lembra sempre estar na capa de alumno ou alumna. Nada máis, a por elo.